Boas tardes, imos entón dar comezo coa maior puntualidade posible a esta mesa redonda sobre usos e ideas sobre a lingua na obra de Rosalía de Castro. Primeiro, permitidme que disculpe que non puiden asistir como me gustaría ás anteriores sesións do Congreso, porque as miñas tarefas profesionais na facultade me impediron. De todas maneiras, é un placer para min presentar esta mesa redonda porque sobre un tema que me resulta próximo, pero sobre un tema que eu creo que é de moito interese e que aínda precisa dun afondamento, dunha exploración, polo que me comentaron algunhas persoas que estiveron xa nas sesións celebradas, o Congreso está cumprindo o obxectivo, cando menos no sentido de tentar ofrecer perspectivas novas e achados, pero sobre todo perspectivas novas sobre a obra de Rosalía, e eu estou seguro de que esta mesa tamén pode contribuir neste sentido. Participan nela 3 persoas que xa teñen achegado de forma máis ou menos directa ao tema desde perspectivas ou aspectos un pouco distintos. Estivemos entre nós intentando coordinar a mesa para que non houvese un excesivo solapamento nos diferentes relatorios e sin unha pretensión de exhaustividade, de todas maneiras quedasen tocados distintos aspectos relevantes neste tipo de temática que propomos. Eu vou procurar ser moi breve, evidentemente vedes polo propio título da mesa, usos e ideas sobre a lingua na obra de Rosalía, o que estamos intentando é ofrecer unha panorámica sobre as representacións arredor da lingua galega e as prácticas lingüísticas, tanto no aspecto social, de prácticas lingüísticas, como no aspecto formal, de que tipo de lingua emerxe nesas prácticas. E, como vos digo, son 3 persoas expertas no asunto, que se teñen achegado cos seus traballos a estes aspectos no século XIX, concretamente en autores literarios. Creo que son persoas coñecidas e vou ser moi breve nas presentacións. Decidimos, polo propio nivel de achegamento á cuestión, a orde seguinte vai primeiro falar Carme Hermida, que tratará sobre os discursos regaleguizadores versus contradiscursos desgaleguizadores, por tanto, nos vai intentar dar un contexto sobre os discursos sociais arredor da lingua a partir aproximadamente da década dos 50, a partir de Pintos e na década dos 60. Por tanto, sería un pouco a perspectiva dos discursos que circulaban socialmente sobre o idioma nos tempos en que Rosalía escribía e publicaba os cantares. Goretti San Martín vai tratar máis en concreto sobre as ideas lingüísticas da Rosalía e as representacións lingüísticas sobre o idioma que aparecen na propia obra rosaliana, e Xosé Antonio Fernández Salgado sobre os aspectos máis formais, titula Usos e ideas sobre a lingua na obra de Rosalía. Temos a sorte de poder combinar unha representación, digamos, equitativamente interuniversitaria. Carme Hermida é profesora da Universidade de Santiago, Goretti é profesora da Universidade da Coruña, Xosé Antón é profesor da Universidade de Vigo, eu non conto, porque me limito a presentar. Carme Hermida, a tese de doutoramento dela, precisamente versou arredor ela chamou logo libros precursores da normalización, publicou un volume con antoloxía de textos do século XIX no que se expresan ideas sobre o idioma galego, tense achegado, xa antes achegara, incluso nas páxinas da revista Grial, e posteriormente volveu sobre o asunto, por tanto, é persoa moi capacitada para abordar este tema, que é discursos regaleguizadores versus contradiscursos desgaleguizadores, e xa lle cedo a palabra. Moi boas tardes, moitas grazas ao profesor Monteagudo e tamén ao Consello da Cultura Galega por terme convidado a presentar neste congreso que espero que consiga finalmente o obxectivo que se propón, que é conseguir
un novo achegamento, conseguir máis unha información maior da que temos na actualidade sobre a figura de Rosalía de Castro. Eu vou, como dixo o profesor Monteagudo, vou centrar a miña intervención nunha visión global das opinións que estaban en vigor na época de Rosalía de Castro sobre a lingua galega. Inicialmente, como xa se dixo, o título da miña intervención ia ser discursos regalizadores fronte a discursos a contradiscursos desgaleguizadores. Unha vez que me puxen a redactar o texto, pensei que conviña axustar máis e seguir xogando un pouco coas palabras, entón falar de discursos desgaleguizadores, discursos regaleguizadores e discursos contragaleguizadores. A cantidade de información que hai sobre a cantidade de opinións que hai sobre a lingua nesta época obrígame, de algún xeito, a cinxirme a unha etapa temporal moi concreta para evitar dispersarme demasiado nos exemplos que poña e nas opinións que recolla aquí. Entón, o que fixen foi enmarcar os datos que lles vou fornecer entre os anos 1840 e 1866. Voume valer do PowerPoint fundamentalmente para evitar estenderme para ser eu quen cite as persoas ás que me refiro, senón para que as citas aparezan directamente, as referencias a textos aparecen directamente na pantalla e poidan vostedes lelas de primeiro intento e mesmo sacar as súas conclusións por se as miñas non fosen as que se considerasen máis acaídas. Cando Galicia entra a formar parte da Coroa de Castela, xa van alá moitos séculos, prodúcese unha progresiva chegada dende alén das nosas fronteiras de élites pertencentes ao ámbito da administración, da Igrexa e posteriormente do mundo económico. Estas persoas que traían consigo un xeito de falar propio e por ese motivo tiveron, sen dúbida, dificultades de integración e tamén dificultades de comprensión, foron divulgando entre a sociedade galega coa superioridade que lles daba o seu rango, un discurso desgaleguizador que no eido lingüístico centraba os seus argumentos principalmente na rudeza da lingua propia, na súa inutilidade para a expresión máis elevada e na súa condición de pexa para a consecución do progreso económico do que o país sempre estivo moi necesitado. O obxectivo que perseguía a divulgación e defensa destas opinións era que o pobo galego abandonase definitivamente o uso do seu idioma para abrazar o chegado de Castela, que sempre se presentou como máis moderno e culto e o único capaz de eliminar os atrancos que dificultaban o progreso material do país. A persistencia no tempo deste discurso en principio sostido só por persoas alleas en Galicia, permeou a propia sociedade galega que o asumiu como propio para repetilos en variación. Estes argumentos iniciais e previos a ese ano 1840 en que eu marquei a miña comunicación, pero que son necesarios coñecer para entender despois o que vai pasar con posterioridade, aparecen recollidos dunha maneira bastante clarificadora na boca de Pedro Luces, que é o tamborileiro que emprega o seu servicio o gaiteiro do Burgo, ambos os dous protagonistas da obra de Xoán Manuel Pintos, A gaita gallega, que se publica en Pontevedra no ano 1853 e onde poden ver efectivamente como os propios galegos son os que lanzan a idea de que o galego é tosco e feo e impropio de xente fina reservado só aos paletos. Este era o estado de opinión sobre o galego cando no ano 1840 xorde unha xeración de persoas que se coñece xeralmente co nome de provincialistas e que, dende presupostos ideolóxicos progresistas, tiña por obxectivo establecer as condicións para conseguir o avance de Galicia.
Nos seus primeiros momentos, os principais provincialistas, refírome a persoas como Faraldo, Neira de Mosquera, Pío Rodríguez Terrazo, Vicente Cociña, Díaz de Robles, etc., non fixeron cuestión da lingua. A lingua non lle prestaron especial atención. Agora ben, a súa defensa de Galicia baseábase no historicismo e deberon mergullarse nas investigacións históricas para, precisamente, atoparen argumentos nos que, ou feitos nos que asentaren as súas reivindicacións. E nesa pescuda histórica descubriron algo que non ían buscando. Descubriron que a lingua galega tivo, con respecto ao momento no que eles vivían, vivira unha época de extraordinario esplendor naquel período temporal precisamente que era o que eles máis idealizaban, que era o período da Idade Media. Era xusto co período prerromano, a época entre aspas, a época céltica, pois os provincialistas admiraban especialmente a época medieval. E digo que aí descubriron, efectivamente, a existencia dunha literatura, o uso do idioma en determinados instrumentos notariais, etc. E eses descubrimentos foronnos publicando, en concreto, na diapositiva poden ver, non sei se, creo que ben, poden ver dous artigos publicados no ano 1841 por Antonio Neira de Mosquera que se titulan Apunte para la historia de la literatura gallega, onde por primeira vez aparecen máis datos que a unha simple referencia, que a unha simple cita o uso do galego na Idade Media. A cita, o uso do galego polos trovadores, aparecerá recollida na obra de Berea e Aguiar, do ano 1838, unha historia de Galicia que sempre foi a guía que tiveron moi presente os provincialistas, evidentemente, entre outras obras. Pero esta foi a constatación, mesmo coa indicación dos primeiros versos de cancións de poemas de Macías o Namorado, de Juan Rodríguez del Padrón, que aparece no Cancioneiro de Baena. As primeiras referencias que eles teñen que efectivamente esa cita do Marqués de Santillana era unha realidade, non unha cita da que non quedaba máis que un eco histórico. Os provincialistas sumáronse entusiasmados á Revolución do 1846, pero a derrota de Cacheiras, alén de provocar o exilio dos seus dirixentes máis significados, como Faraldo, Añón ou Martínez Padín, demostroulles que o momento non era o máis propicio para a intervención política. Por iso, unha parte dos seus simpatizantes centrouse no traballo cultural e propagandístico, especialmente no cultivo literario da lingua e nos estudos históricos. Este foi, sen dúbida, o camiño que tomaron, por exemplo, os irmáns de la Iglesia ou o bibliotecario Rodríguez, Francisco Javier Rodríguez, que xa nos anos 50, non nos 63, que é cando se publica a obra rematada por Antonio de la Iglesia, senón no comezo dos anos 50, estaba a preparar o dicionario que posteriormente vería a luz. E tamén este debeu ser o camiño que seguiu precisamente polo ambiente que se vivía na Compostela da época un mozo, Luís Aguirre del Río, que chegou a Santiago a estudar dende o seu dodro natal e contaxiado por ese ambiente, pois el tamén se lanzou a escribir, a realizar un vocabulario galego-castelán que rematou no ano 1858 e que, desafortunadamente, non veu a luz ata o ano 2007 en que eu mesma a publiquei. Despois do ano 1846 nace o discurso regaleguizador, que pretende recuperar pro galego o ámbito do cultivo literario e a estima pola propia lingua. Contraargumentando as infravaloracións que se facían e que estaban vivas na sociedade do idioma cos máis diversos cualificativos mellorativos. Podería citar aquí numerosos textos tirados de Martínez Padín ou de Francisco María de la Iglesia, por exemplo, pero o que máis claramente recolleu todas esas opinións
O que lle deu tamén unha forma máis aquelada, permítame a expresión, foi Xoán Manuel Pintos na obra citada, e non exclusivamente nesta obra, senón prácticamente nunha gran maioría dos seus poemas hai citas e referencias á lingua galega coa idea de sempre colocalo nun nivel de superioridade que a sociedade dese momento lle negaba. Vou resumir ou vou presentar en base a citas do poema algunhas das opinións que Pintos recolle, só algunhas, porque son moitas, insisto, algunhas das opinións que Pintos expresa sobre a lingua. E a primeira delas é que todas as linguas do mundo son igual de bonitas ou igual de feas. Isto dito na súa, de algún xeito, recollendo a súa maneira de dicir. Hoxe diríamos que cualificar unha lingua como bonita e fea é produto dun prexuízo lingüístico que para nada está baseado no que é a configuración interna da propia lingua. Cando ten que contestar Pintos o feito obxectivo de que a lingua galega non era unha lingua que non tiña cultivo literario, que non tiña cultivo escrito, el fai unha afirmación que hoxe diríamos que as linguas foron inicialmente só oralidade. A escrita é un construto cultural posterior e en función dos distintos avances que van tendo as sociedades. Afirma tamén Pintos que unha lingua está completa cando se converte en medio de comunicación para a sociedade que a creou e que non necesita máis nada. No momento en que unha sociedade ten un idioma e con ele é capaz de expresar os seus sentimentos e os seus pensamentos, a lingua está completa, por lo tanto é comparable con calquera outra lingua que existe, con calquera outra lingua que poida existir no mundo. Entrando xa máis na resposta directa a persoas que decían que co galego non se podían expresar todos os sentimentos, todas as circunstancias que unha persoa podía vivir, Pintos afirma que a lingua propia da persoa, a lingua que aprendeu de cativo, a lingua do seu territorio, da súa sociedade, é sempre a que mellor se adapta ás súas propias necesidades expresivas. Continúa dicindo que non hai nada no que é a forma lingüística, a forma dunha lingua que explique o seu abandono a favor doutra. É dicir, nada é de ningún xeito se pode xustificar a forma da lingua para explicar o seu abandono. En todo caso, a lectura seguinte sería decir o abandono é produto dunha presión social, nunca da forma da propia lingua. Tamén afirma que o manter e, polo tanto, defender a propia lingua non significa ignorar nin condenar a aprendizaxe de outras linguas e mesmo o uso de outras linguas en circunstancias que non teñen por que ser as habituais do día a día. Un aspecto relacionado con ese construto cultural que é a lingua escrita do que falaba dende o principio, máis adiante na propia relación dos feitos que está facendo Pintos, el afirma que a ausencia do galego da escrita é consecuencia e utiliza a palabra puxena conscientemente do asoballamento que vive o país ou do intento do asoballamento que vive o país. Despois de todas estas afirmacións, hai unha última recompilación de adxetivos, destes cualificativos mellorativos dos que eu falaba con anterioridade, na que se fai referencia a que o galego é unha lingua evidentemente nobre, porque, igual que o resto das linguas, procede do latín, pero, ademais, é sonoro, fácil, doce, forte, abundante, cheo, etc. Tamén, se antes decir que era un idioma tosco era prexuízo lingüístico, agora estamos falando tamén de outro prexuízo lingüístico, que pasa que, digamos que, por discriminación positiva, que é o que fai Pintos.
Ben, os argumentos aquí recollidos, xunto con outros semellantes presentados por Pintos, foron os que empregaron dunha maneira ou doutra, máis acertadamente ou menos, as persoas que iniciaron o movemento de defensa e reivindicación do galego que coñecemos como Rexurdimento, do que a obra de Rosalía de Castro xunto coa de Curro Sepondal son os seus produtos máis acabados. Mais o argumentario das persoas que no século XIX se esforzaron na reivindicación da lingua galega non quedou completo ata que aconteceu outros dous feitos históricos, un de carácter estatal e outro de ámbito exclusivamente galego, eu case diría de exclusivamente compostelán. Estou me referindo, por un lado, a Vicalvarada no ámbito estatal, é dicir, o levantamento militar que no ano 1854 realizou o general O'Donnell e que levou durante 2 anos os progresistas novamente ao poder do Estado, e no ámbito compostelán o banquete de Conxo. Os provincialistas galegos durante a Vicalvarada, durante o bienio progresista, reviviron socialmente. O seu acto máis significativo foi o banquete de Conxo, que se celebrou, supoño que lembrarán o 2 de marzo de 1856. E, aínda que o seu carácter foi esencialmente demócrata, e aínda que no banquete nin se pronunciou unha palabra en galego, nin prácticamente se menciona a Galicia en ningún momento, o certo é que a organización do banquete lle correspondeu ás persoas que daquela participaban das actividades del Liceo de la Juventud, de quen estivera aquí esta mañá xa puido escoitar o profesor Barreiro falando da significación que o Liceo de la Juventud tivo na sociedade compostelana dende a súa creación, que se produciu o 26 de abril do ano 1847, xusto no cabodano da matanza de Carralo, despois da derrota de Cacheiras. E as persoas que sacaron adiante este Liceo de la Juventud eran precisamente as mesmas que estaban na nómina de provincialistas iniciais. Estamos a falar outra vez de Neira de Mosquera, de Martínez Padín e máis de Alberto Camino, por exemplo. O novo fracaso do progresismo nas institucións do Estado provocou aquí en Galicia unha reformulación ideolóxica dos provincialistas que, en palabras de Murguía recollidas impresas no libro Los precursores do ano 1886, supuxo que se decataran que, de algún xeito, a reivindicación puramente, é dicir, da ideoloxía política exclusivamente pasase a un segundo plano. El dio así, había que intentar en Galicia algo máis nome trascendental que proclamar unha idea, que levantar unha clase. Había que formar unha patria, é dicir, que se produce dentro dos progresistas a colocación en primeiro lugar da creación da idea de nación, e a palabra esta estou utilizando no concepto tal e como coñecemos agora e non no concepto que tiñan eles daquela. E isto tiñan que facelo, necesitaban facelo porque se decataron ou puideron comprobar que Galicia tivera un pasado e ignorábao, unha lingua comezaba a esquecela, un gran instinto político, faltaba el, etcétera, etcétera. E nesa reformulación do ideario provincialista estableceronse unha serie de obxectivos dos cales, segundo outra vez palabras de Murguía, dos cales o que parecía máis difícil e el puido comprobar cando escribe estas palabras, xa sabía que estaba conseguido, era o do emprego serio, nobre, apropiado do idioma na obra literaria para que así a voz tivese eco, acento a canción, color a paisaxe e alma a patria. Esta declaración de Murguía, feita moitos anos despois de celebrado o xantar de Conxo, e se cadra idealizado o momento que viviron, marca unha inflexión no provincialismo que, utilizando os termos en que o analiza Xusto Beramendi na obra de Provincia-Nación, publicada no ano 2007, supuxo engadirlles os caracteres que definían o movemento provincialista, que eran fundamentalmente historicismo, rexeitamento do racionalismo, cristianismo social,
romanticismo, liberalismo político e reformismo social, o da etnicidade, que supuxo considerar, que supuxo pasar de considerar o galego como un elemento, digamos que existente en Galicia do mesmo xeito que pode existir un toxo, a pasar a ser o elemento central da configuración do ser galego. Vou ir bastante máis rápido porque faltan 5 minutos. Entón, en todo caso, como isto vai quedar aquí, se alguén o quere, pois pode chegalo. Decía que supuxo algo máis este feito, esta reformulación, que é que se antes a xente provincialista, a hora de presentarnos a situación de Galicia e as súas reivindicacións, traballaba sempre nunha dicotomía agravio ou aldraxe fronte a loa, agora pasa a traballar na dicotomía negación afirmación ou afirmación-negación. Que quero isto dicir? Non sei, eu de algún xeito no eido puramente lingüístico poderíamos decir que inicialmente se traballa dentro do punto de que se alguén di o galego é de paletos, a resposta vai ser no, o galego é lingua de reis, era así a dicotomía agravio-loa, e agora pasamos a dicotomía afirmación-negación. A dicotomía afirmación-negación, eu de todos os textos que coñezo, eu creo que o que mellor o retrata, aínda que é un texto bastante posterior, é ese texto de Pondal que se chama Falá de galego, dirixido ás nenas da Coruña, e que di: meniñas da Cruña, de amable despexo, de falas graciosas e pasos lixeiros, deixá de Castilla os duros acentos, negación, falá de meniñas, falá de galego, afirmación. Esa é a mudanza principal que se produciu nesta época. Deixo de lado o que di Fernández Anciles, porque non é tamén fundamental, e só algúns apuntes sobre o discurso contragaleguizador. O discurso contragaleguizador, que é un discurso que nace na década dos 60 e que reacciona contra o movimento de reivindicación do galego, que eu teño aquí representado a través do artigo de Ventura Puello, é un artigo que se publica en El Pensamiento de Galicia, un xornal ferrolán do ano 1866. Ventura Puello era un mestre de instrucción primaria que desenvolveu prácticamente toda a súa actividade profesional en Ferrol e que colabora en moitos xornais e revistas da época. El foi un colaborador asiduo da revista Galicia dos de la Iglesia, e tamén hai unha colaboración súa no almanaque de Soto Freire pro ano 1866, onde, por exemplo, Rosalía de Castro publica o conto El Cadiceño. Ben, pois entre os moitos aspectos que trata nese artigo Ventura Puello, un deles é a importancia que ten para os povos os estudos sociolingüísticos. Insisto, dito isto coa terminoloxía actual, porque el fala da importancia do importante que é coñecer que consideración ten un pobo a súa lingua. Este feito dalle xustificación para falar da lingua galega, unha lingua pola que el sinte afecto, por concordancia, é dicir, porque as súas aspiracións ideolóxicas teñen a Galicia en primeiro termo, e porque, e mesmo sabendo que o dialecto de Galicia non é o máis armonioso e grato ao oído, así o di mesmo ao principio de todo. Ben, el fai un percorrido no artigo pola historia do galego, entón comproba a súa orixe nobre, porque ven do latín, pero inmediatamente di que o non ter influxo árabe está falto de enerxía, e como se creou no país que estaba moi lonxe da corte, pois entón está atrasado evolutivamente porque non recibiu o influxo interno, é dicir, o influxo do movimento cultural que se xerou alrededor da corte.
Dende a súa óptica, hai dúas razóns que explican a convivencia dentro dun mesmo Estado. Esta é unha palabra que eu utilizo, el utiliza a palabra nación, de varias linguas, el utiliza sempre a palabra dialecto. El di que as dúas razóns que xustifican é, por un lado, as ansias de independencia da sociedade que fala eses idiomas, e exemplifica, neste caso, para el, esas son as dúas razóns ou as razóns que xustifican a previvencia do euskera máis do catalán, e a outra razón é o atraso social. E, no caso galego, dende o seu punto de vista, se se mantén aquí o galego, mantense porque somos un país atrasado. E, para as dúas, hai dúas razóns polas que ele entende que se podería xustificar a reivindicación do galego. Ou ben que se demostrase que o galego é superior ao castelán, ou ben que para Galicia iba supor un beneficio o mantemento do idioma. No primeiro caso, evidentemente, comeza preguntándose si por riqueza es, ¿quién dudaría ni por un momento del cúmulo de voces tan sonoras, tan claras, tan propias, tan adecuadas que ten a lingua castelá? E así sigue cunha longa fileira de apreciacións positivas sobre o castelán fronte a rudeza e desaliño que nota no galego. Ao final, el considera que non habería ningún beneficio para Galicia no mantemento da lingua propia, porque precisamente o que nos faría sería atrasar directamente a chegada de calquera tipo de innovación, etc. Remata o artigo dicindo que todas aquelas persoas que miren polo ben de Galicia deben traballar na idea que el propón, que é a eliminación da lingua galega polo mantemento da unidade ibérica. E así o fai, esa é a maneira que el considera que é a correcta para impulsar a Galicia en la senda general del progreso y de los adelantos. Quixera indicar que a persoa que fai estas afirmacións era un provincialista. Era un provincialista. É unha persoa que en todos os seus artigos, quen pode ler, que nos queira ler pode facelo, defende sistemáticamente o avance de Galicia, etc. E así está. Sen embargo, esta persoa, xunto con outras, é dicir, el pertencía, e xa remato, el pertencía ao que se chama a ala moderada do provincialismo. Esta ala moderada do provincialismo, esta ala máis dereitista do provincialismo, a partir dos anos 60, empeza a desenvolver un medo grande a que as reivindicacións da lingua galega acabasen socavando a unidade ibérica, dai o título, a unidade de España, dai o título desa obra. Ese medo non foi desenvolvido na época, como se podedes imaginar, por ningunha lei que aumentase o número de horas do galego no ensino. Dende a miña opinión, ese medo foi desenvolvido fundamentalmente por un poema de Rosalía que di: pobre Galicia, non debes chamarte nunca española, que España de ti se olvida cando eres tan hermosa. Moitas grazas. Moitas grazas, entón, imos darlle agora a palabra á profesora Goretti San Martín Rei da Universidade da Coruña. Ela xa se chegou a esta cuestión das historia, das ideas sobre a lingua na súa tese de doutoramento, que trata de un lugar a un libro que se chama Lendo nas marxes, lingua e compromiso nos paratextos, colabora nun volume sobre a formación da lingua literaria galega no século XIX, edita e estuda a obra de Cabanillas, que adaptación para a ópera da Virxe de Cristal de Curros Enríquez. Recentemente publicou, ainda que xa con isto entramos no século XX, tamén a interesantísimo traballo de Manuel García Blanco sobre consideraciones sobre la decadencia y rehabilitación de la lengua gallega.
Por tanto, ela tense aproximado ás historias das ideas lingüísticas neste período e imos deixarlle a palabra o seu relatorio, titúlase Ruptura e Trascendencia de Paradigmas. Debo advertirlles os relatores que teño avisos de 5 a 3 minutos, disimularán a miña impertinencia, que ven de todos para que transcurra. Ben, boa tarde, agradezo ao Consello da Cultura Galega o seu convite, e moi particularmente a Rosario Álvarez Blanco, a María do Cebreiro e a Enrique Monteagudo por seren as persoas que me fixeron volver á obra de Rosalía nestes momentos, non? E traer aquí estas reflexións sobre as que continuarei a traballar nos próximos tempos. Como comentaba o moderador da mesa, o que vou intentar é trasladar unha serie de ideas a respecto das consideracións das ideas sobre a lingua que aparecen na obra de Rosalía de Castro e intentar ver que temos que lela desde unha perspectiva dun paradigma distinto, que podemos buscar, que deberíamos intentar procurar nestes próximos tempos, e penso que se corresponde ben coa idea que había cando se organiza este congreso. Falaba Xosé Ramón Barreiro pola mañá, citando, neste caso, facendo unha cita doutra persoa, que Rosalía, algunhas veces foi considerada ese escritor neutro, esa persoa non masculina nin feminina, e eu xustamente comezaba este meu relatorio con estes 4 versos que din moito a respecto da cantidade de reflexión que a propia Rosalía fixo sobre esta cuestión. Eses 4 versos que todas vós lembrades perfectamente, ou daquelas que cantan as pombas e as flores, todos din que teñen alma de muller, pois eu que nas canto virse da paloma, ai de que a terei. Traía non porque nos vayamos agora a deter no significado destes 4 versos, a súa lectura literal, desde logo, pois non descobre toda a fondura que teñen, mas sí para, polo menos, constatar desde un primeiro momento pois a forza rupturista e transgresora de que tamén falaba o profesor Barreiro pola mañá, que ten a obra de Rosalía. Calquera persoa que os lea pois sabe que esta autora ten unha idea de romper cos moldes estabelecidos, de intentar transcender o que son as ideas preconcibidas. Eses son, penso eu, que trazos da obra de Rosalía para todo, para a súa reflexión sobre o xénero, sobre a lingua, sobre a paisaxe, mas tamén encerran unha característica lingüística, tamén se poden poñer como exemplificación dunha característica lingüística habitual da nosa autora, sobre a que logo falará máis Xosé Fernández Salgado, que é sobre esta utilización de castelanismos, de algunhas veces dunha forma un tanto especializada. Se vos fixades neses 4 versos, pois aparece pombas, como referente animal, sen máis, mas logo aparece virxe da paloma, cando xa hai o ámbito especializado dun nome propio ou dun nome do ámbito religioso. Outras veces, pois, palomiñas van ser as bolboretas nocturnas, mentres que pombas volven a ser os animais novamente. Mais, ás veces, pois, como se fose unha explicación hoxe de como van avanzando os castelanismos, que o faría Setxu Sende dunha maneira perfecta e espectacular, exactamente igual, estes castelanismos logo acaban indo a outros lugares, a outros espazos onde non deberan, e ás veces danos unha impresión de caos, ás veces dan unha impresión dunha utilización xa non especializada, dunha utilización onde non responden a esa distribución, onde ten que ver con outras cuestións, mas ninguén negará de partida, polo menos, o coñecemento do léxico tradicional que tiña a propia Rosalía. Tamén traía estes versos aquí para comezar, porque dan conta da importante reflexión que realizou a propia Rosalía a respecto dela, a respecto de quen era e a respecto de como ia ser interpretada polas persoas da súa contemporaneidade, e algo que ademais durou despois durante bastantes anos. Unha reflexión tan fonda realmente sobre o seu papel na sociedade do momento, sobre esa voz colectiva que se ergue para falar das cuestións que acontecen nas clases populares, nos labregos, moi concretamente no caso das mulleres, pois non casa facilmente, non combina con esa outra persoa que ás veces tamén nos chegou a nós, onde unha persoa que non ten idea para construir ou non quere construir unha lingua literaria, ou que únicamente consegue reproducir a fala popular, que non é pouco naquela altura, mas a verdade é que eu penso que non podemos deixar a Rosalía únicamente con esa visión de que está ancorada no dialectalismo, porque se vos fixades noutros espazos da súa obra, ela fai reflexións rotundas a respecto da idea que tiña de demostrar a valía do galego. Non vou facer citas moi longas para
intentar cumprir o dos 20 minutos de intervención, mais todas as persoas que estamos aquí, pois lembramos esas palabras onde ela di que quere esforzarse en dar a conocer como algunhas das nosas poéticas costumes ainda conservan certa frescura patriarcal e primitiva e como o noso dialecto doce e sonoro é tan a propósito como o primeiro para toda clase de versificación. Así que Rosalía coñece claramente a súa función como escritora, coñece e recoñece no medio dun movimento colectivo e ten, ademais, vontade de transmitir ás veces distincións que son sutís, distincións que aínda utilizamos hoxe, non? Esa outra frase, non tantas veces citada, onde ela afirma que as multitudes dos nosos campos tardarán en ler estes versos escritos a causa deles, pero son, de certo modo, para eles. Así que, fixadevos que é un recoñecemento importantísimo de que ela forma parte dun movimento de orixe urbana, que pertence aos ámbitos urbano ou semiurbano, por moito que ela se dedique, por suposto, a denunciar e a reivindicar a situación das clases populares. Rosalía, os seus contemporáneos, non, o que se dirixen son as persoas ilustradas, a unha elite intelectual que, ademais, que se recoñece como tal e que quere movelas. En certa maneira, fixadevos que esta é unha idea pois bastante moderna. Mesmo podíamos sinalar pois un receptor, se queredes, aínda podíamos reducilo máis e dicir, pois, aquelas persoas que ainda tiñan o galego moi próximo ou que ainda o tiveran na infancia, ainda que logo xa non no seu proceso formativo ou educativo, ou aquelas que tiñan pois certo interese, non, afectivo, non, por el, non, aquelas que tiñan o galego mesmo no seu contorno. Desde logo, elixe perfectamente o público destinatario, parece, fai como a hoxe, non faríamos, non están no centro da súa recepción inmediato, xa tardarán tempo, non no horizonte de recepción inmediato as clases populares porque xa falaban galego, porque xa o utilizaban, porque xa o tiñan. Tampouco están pois aquelas clases que no discurso, non, que nos acaba de presentar Carme Hermida, pois aquelas que atentan contra el, para nada, non? Senón que quen van estar xustamente no centro? Pois esas clases, esa elite un pouco formada, esas clases que podemos non movelas, que podemos facer, que podemos contribuir a que prestixen o galego, polo menos literariamente. Realmente un pouco moi parecido que faríamos hoxe. Se nós temos que facer realmente planificación, por exemplo, nas universidades facemos o mesmo. A quen nos temos que dirixir, empezamos a descartar públicos e a quedarnos con ese público intermedio, non? Rosalía deixa moi claro desde a primeira obra, non, desde os Cantares Gallegos, que o centro principal, digamos, do seu discurso son esas clases populares, que ela o que quere é reproducir o verdadeiro espírito do noso pobo, e ese pobo está unido directamente á paisaxe, a unha reivindicación da paisaxe, do territorio. Somos natureza, somos, en definitiva, diríase hoxe tamén, non un lugar, non? De aí que apareza continuamente ese contraste. Primeiro, a paisaxe está comparada a aqueles outros espazos que son fermosos, que son admirados por todo o mundo, que colectivamente poden formar un imaginario positivo e son contrapoñendos continuamente, non, á imaxe de Castela, non? É fundamental, non, a xeografía, tripar o territorio. Fixadevos que este acto político de tripar o territorio, a importancia da paisaxe, logo vai aparecer en autores moi importantes posteriores, non, como Otero Pedraio, non, como Risco, esa idea, esa reivindicación da xeografía, non? María López Sández, que estaba aquí hai un momento e que marchou, non? Penso que explica, non, de maneira magistral, non, a respecto nos seus estudos sobre a paisaxe, esa idea de que este é un motivo principal na obra, nos Cantares Gallegos, e ademais como se fan unha escolla de áreas xeográficas, de árbores, de especies, onde vai construindo pois ese imaginario paisaxístico e onde xa o que temos rapidamente, unha vez que lemos a Rosalía, temos, aínda que ela faga referencia a lugares moi concretos, ao final acabamos metonímicamente estando diante de todo o país, non? Lugar máis hermoso non houbo na terra que aquel que eu miraba, que aquel que me dera, lugar máis hermoso no mundo na chara que aquel que Galicia, de Galicia, Galicia encantada. Esta é unha idea fundamental, non, do prólogo, esta é unha idea fundamental en todo Cantares Gallegos e onde eu vou intentar, polo menos, facer unha relación entre o que aparece no prólogo e o primeiro e o último poema, non? Deixo un pouco o que trato polo miúdo e o que aparece é unha e outra vez que a maneira de defender a patria é a través desa lingua e da lingua entendida moitas veces como territorio e como paisaxe. Iso aparece no prólogo e continúase no primeiro poema. Se lembrades, o primeiro poema dos Cantares di: has de cantar, canta si queres na lengua que eu falo,
Cantarte e Galicia na lengua gallega, consolo dos males, alivio das penas. Quedádevos con isto, non? Con esta idea de consolo dos males, alivio das penas sobre que habemos de volver, non? Hai unha declaración de intencións onde o que temos é a expresión dun desexo. O desexo é transmitir xustamente o canto, e o canto pode identificar desde o primeiro momento coa lingua, non? Volveremos sobre isto, mas o que di é que, claro, de non cantar, o que vai pasar é que vai morrer de pena, non? É trascendentísima a idea de cantar, a idea de falar. Hoxe pola mañá tamén se comentaba que había poucas referencias ao mundo da ciencia, ao mundo científico, desde logo hai moitísimas a importancia da expresión e da palabra nos cantares. Palabra, lingua, canto, fala, ese é o elemento fundamental. Aparece de maneira simbólica. O certo é que de maneira simbólica, pero unha e outra vez, aínda que non sexa neste primeiro e último poema, que son importantes, claro, porque van abrindo e cerrando un ciclo, aparecen por todos os lugares. Se vos fixades no poema terceiro, penso que é, cando hai o diálogo entre a moza e a vella, unha das cousas que din é: meniña, por ben falada, ningunha se perdería. Cóllense entre os pasariños aqueles que mellor trían. Morre afogado entre as pallas o pitiño que non chía. Polo tanto, fixadevos unha e outra vez, non é a idea da necesidade de reivindicar a fala, o canto, a idea de facer explícita a lingua, non? E esta idea desta unión de paisaxe, de lingua, de fala, aparece en toda a súa obra, non só na obra en verso, senón no conto El Cadiceño, non? A que aquí tamén facía referencia antes Carme, tamén aparece esa relación entre o camiño, o lugar de nacemento e a lingua, cando xustamente non regresan, preguntan pola súa aldea, na narración, non? Lembrade que veñen e esqueceron xa o galego, o único que saben é ese andalú, e entón di o seguinte, non, no conto, dice: la patrona les enseña después el camino como a extranjeros que han perdido su ruta. Ellos se dejan guiar como si lo ignorasen y emprenden la marcha con el aire más grave que pueden, teniendo buen cuidado de llevar el puro en los labios y el andalú en la punta de la lengua. Ninguno sabe decir una sola palabra en gallego y casi están por olvidarse de la puerta de su casa y del nombre de sus amigos. Fijaros, esa representación máis unha vez do camiño igual a lingua, algo que vai estar continuamente. Se volvemos ao primeiro poema de Cantares, a intencionalidade que subxace no fondo é tamén colectiva. É importante esa referencia, ele é consciente desa colectividade, desa idea de que non é algo individual que faga ela. Así mo pediron na beira do mar e así mo pediron na beira do río. E ademais decide abordar esta empresa desde as pequenas cousas. E o que fai é pois darlle voz, cantar todo aquilo, en fin, que pola súa forma e colorido é digno de ser cantado. Todo o que tuvo un eco, unha voz, un runxido por leve que fose con tal de que chegase a conmoverme. Todo isto me atrevín a cantar neste humilde libro. Poderíamos falar máis desa humildade que comentaba alguén tamén na sesión de pola mañá, non que tiña autoestima, Rosalía, por suposto que sí, mas é unha aparenta modestia que no fondo que fai é referirse ás pequenas cousas, non? Esa reivindicación tamén está explícita no último poema, mais aí xa se fixo unha viaxe que pode ser interpretada poéticamente, mas tamén lingüísticamente. Cando eu cantei a gracia, non era moita, pero cantei como mal sabía, dándolle reviravoltas, cal fan aqueles que non saben directamente unha cousa, pero dempois paseniño e un pouco máis alto agora, fun botando as miñas cántigas como quen non quera cousa. Así que fixadevos que aquí xa é moito menos acentuado, eu xa fun facendo. Como falou Carme de Pintos, xustamente eu traía aquí unha pequena comparación, non? Penso que a debíamos de facer nalgún momento un pouco máis fonda, non? Ninguén dubida que a obra de Pintos pois é unha aprendizaxe iniciática ao galego, non? Claro, xa desde o propio título Pintos xa non lo revela, non? A gaita gallega tocada polo gaiteiro, ou sea, carta de Cristos para ir deprendendo a ler, escribir e falar ben a lingua gallega e aínda máis, non? Ese manual de iniciación ao estudo da lingua galega con importantísima información sociolingüística. Mais, fixadvos, sobre a obra de Rosalía e sobre os Cantares tamén se podía facer esta lectura. Quizáis non se fixo porque a súa estima literaria foi tan elevada que esqueceu este apartado clarísimamente de reivindicación lingüística ou sociolingüística. E fixadvos que non é unha casualidade que haxa tan poucos estudos lingüísticos sobre a obra de Rosalía. O certo é que hai moitísimos literarios e hai moi poucos lingüistas e hai moitísimas, isto podría ser unha casualidade, pero que hai moitísimas traballos sobre lingua de autores que imos deixalo en menores ou de menos relevancia, de menos fortuna, e hai moitísimos, e hai moi pouco, non?
que extraño, non? Cando se pode ler, insisto, todo ese último poema de Cantares Gallegos onde di fun botando as miñas cántigas como quen non quera cousa, partindo das reflexións do prólogo, non? Onde di, bueno, que a disculpen, non? Porque non tiña gramáticas, nin regra de ningunha clase, pero que ela puxo o maior cuidado en reproducir o verdadeiro espírito do noso povo e penso que o conseguín en algo, si ben dunha maneira débil e frouxa. Así que poderíamos cerrar aí varios círculos, non? A través desa interpretación do canto como a lingua, tirada a partir do primeiro poema, non? Neste primeiro poema, se ides atrás, pedíase alivio para os sufrimentos e para os pesares, porque a lingua galega era consolo dos males e alivio das penas. E desde esta perspectiva, o cantei como mal sabía, tamén pode ter unha relectura lingüística, exactamente igual que ese desexo constante sobre a mellora das súas composicións. Eu ben quixera, é verdade, que máis boniteiras foran, eu ben quixera que nelas bailase o sol cas palomas, as brandas augas ca luz, os aires mainos cas rosas, as campaniñas que dobran, a primavera que ríe. Así que, insisto que esta declaración, que parte dese tópico da modestia, transfórmase tamén en sentimento que sobra, que non sabe onde meter, non sabe que facer con eles, e guía todas as intencións do prólogo e acaba converténdose en algo moito máis forte ao final, porque ao final acaba sendo amor de patria. Non me expliquei cal quixera, pois son de explicanza pouca, si gracia en cantar non teño amor da patria, que acaba de facer referencia tamén Carme, o amor da patria me afoga. Así que aparece aquí unha meniña que, fixadevos que canta en lingua galega, é significativo, e tamén Rosalía está preocupada porque é preciso cantar en lingua galega, non é que ela non teña esa consciencia e pide e fai que esta meniña gaiteira cante en lingua galega, e no primeiro poema ademais deixa claro que ten que chegar a calquera persoa independentemente da súa idade, do seu sexo ou da súa condición social. É fundamentalmente unha proclama interclasista, cando di buscaime rapaciñas, velliñas, mociños, buscaime entre os robres, buscaime entre os millos, nas portas dos ricos, nas portas dos probes, que aquestes cantares a todos responden, absolutamente a todos. Así que Rosalía, eu penso que non pode negarse en ningún momento que non teña conciencia do que é unha lingua literaria, que a quere procurar, que a quere construir, xa houve autores non que abondaron niso, mesmo ten a súa lingua literaria marcas de autora, non? Cando ela decide pois facelo con xe, non? Con dous puntiños en riba para diferenciar non a palatal do grupo culto ca ese, así que ela estaba preocupada polo abandono do galego, como non ia estar preocupada polo abandono do galego, non? Mais o nuclear que eu quería tratar aquí era que Rosalía ten un modelo diferente, que quere, non o podemos explicar desa maneira tan lóxica, temos que intentar transcender os paradigmas, non podemos intentar retrotraer aquí pois unha visión moderna, o que pensamos hoxe sobre o castelanismo, os diferencialismos, os asgaísmos, os lusismos, non podemos facelo desa maneira, porque ten que estar fora destes patróns convencionais, non? Penso que hai algunhas liñas, non? En ese sentido, para que me dé a tempo, vou saltar algunhas citas porque teño aquí os 5 minutos xa avisándome, mas vou intentar explicar que eu creo que se pode aplicar un paradigma de interpretación que sae da economía feminista de Amaia Pérez de Orozco e que foi tamén utilizado por Astrid Ajenjo, onde nos últimos tempos, para dar conta xustamente de como influe a crise desde o punto de vista do patrón de xénero, pois crearon dous termos, non, que eu creo que poden ser aplicados á lingua e que neste caso darían conta tamén da obra de Rosalía. Elas falan da economía feminista da conciliación fronte á da ruptura, son dúas maneiras distintas de entender, son dúas formas, digamos, que non é que unha sexa mellor que outra, nin unha posterior a outra, senón que as dúas poden darse, as dúas son necesarias, son complementarias, non teñen por que seguir, e o que tratarían un pouco a economía feminista da conciliación, o que intentaría é situar ao mesmo nivel dúas esferas que normalmente son contrapostas, non? A do ámbito doméstico e a do ámbito mercantil. E o que fai, claro, desde esa perspectiva é dicir, pois son importantes tamén dar importancia ao privado, tamén falamos aquí dar importancia a ese privado fronte ao público. Mais, claro, desde a perspectiva da conciliación, faise iso eliminando desa análise todos os elementos que poidan ser persoais ou emocionais, o afecto, o cariño, a culpabilidade, a frustración, así que desde esta perspectiva a esfera mercantil acaba sendo o centro. Queremos non tamén que as institucións, igual que a familia, se ocupen do privado. Sería un pouco iso. É importante, mas sería esa cuestión fronte a iso, o que elas chaman a economía feminista da ruptura, intenta transcender ese elemento e facer un termo que poida servir
servir para os dous casos, que poida ser o máis importante que nin o doméstico nin o mercantil é algo que nos ten que atravesar. E elas crean non un concepto que é a sustentabilidade da vida, os cuidados da vida, ademais en relación con moitas outras pensadoras. Se o queredes, vamos, desde o punto de vista así dun resumo, os dous cuestionan os marcos preexistentes, non lle vale unha análise económica que non teña en conta o xénero, que non teña en conta esa perspectiva, pero no da conciliación o que fan é intentar darlle o mesmo valor aos dous espazos, o público e o privado, os dous son importantes, mentres que o da ruptura o que fai é dicir hai que reverter as xerarquías, hai que darlle moitísimo máis peso ao elemento infravalorado. Como se podería aplicar isto que diredes ao caso lingüístico? Pois desde unha perspectiva de conciliación, por exemplo, sería intentar que o galego tivese todo aquilo que se chama pois da vida adulta, non? Todos eses usos hexemónicos tamén. Realmente sería dar resposta ao que naquela época, naquel momento, decía dona Emilia Pardo Bazán. Dona Emilia Pardo Bazán intentaba dicir, o galego ainda non chegou non a lingua, porque decía, faltalle isto. Decía, tamén es cultivo literario para un idioma, la conversación entre gentes instruidas, el comercio epistolar, la oratoria sagrada y profana y los instrumentos públicos, y en Galicia esto se hace en castellano. Logo demostrarían máis tarde outros autores, non as Irmandades da Fala, que iso xa se fai en galego, non que xa ten esa altura. Non? Fronte a esa idea, fronte a esa realidade, desde a perspectiva da sustentabilidade lingüística da ruptura, o que se trataría agora sería de buscar un concepto, aínda estamos nesas, penso eu, aínda estamos ter que buscar algo que transcenda e que englobe os dous, que non queira andar sempre, non buscando esa igualación ese momento, senón saltando sobre eles. Eu penso que aí deberíamos de botar man non dun valor de que fala Francisco Rodríguez na súa última obra sobre Rosalía de Castro, que é o valor emotivo simbólico como causante fundamental do uso do galego na escrita literaria. Así que aí entraríamos un pouco en indagar desde a ollada das pequenas cousas, desde esa aparente humildade que o que dá a cabida é a cantar justamente o privado, non? Apostar por uns valores estéticos e lingüísticos baseados no popular, mais que intentan trascendelos. A min gustoume moito que cando estaba xusto acabando de escribir e de preparar isto, vin un artigo de Carlos Negro no número do 24 de febreiro de Sermos Galiza, titulábase o artigo Meniña Gaiteira, e aí reproducía, eu penso que moi ben, non, esta idea da integración de Rosalía. Decía el que estivera, pois eso, relendo os cantares, e pon un dos grandes acertos estéticos de Rosalía de Castro, pois non se trata de arredar o texto poético das súas fontes etnográficas e culturais, senón que as transcende integrándoas naturalmente no seu discurso de dignificación patriótica. Así que o que fai esa capacidade de integrar, non? E claro, naquel momento esas eran as necesidades, non eran outras, o mellor as necesidades non eran tantas ocuparnos da correspondencia privada, si, xa vou rematar, non? Vou rematar non deixando constancia de que estas rupturas, a ver se son capaces de expoñelas, non tamén co exemplo, podría poñer exemplos de máis autores, pero co exemplo de Pintos, que ademais coincide cos versos que antes puxo aí Carme, non? Pintos situaríase, pois desde esa perspectiva da conciliación tamén moi interesante, nun plano descritivo. O que fai é cuantificar a posición subalterna da lingua galega, cuantificala e describila, facela moi evidente. É verdad que hoxe non usan, poñela, o noso idioma gallego para leis nin escrituras, nas oficinas nin tempros, nin poñen declaracións, nin estenden testamentos. E el ofrece solucións de igualación con outras linguas. Entón, escriban todos os que saben o noso idioma gallego, fáganse despois apuntes, redondéase a linguaxe, que gramáticas de impois e dicionarios acentos veredes polos mercados e nas tendas dos libreiros. Está ben clara a súa posición e é evidente para todo o mundo a interpreta desde esa clave, mas Rosalía opta por unha análise moi diferente, é máis parcial, máis localizada, vai a situar a raíz do problema nun nivel que o que procura fundamentalmente é a responsabilidade social e conmover as conciencias, tamén as individuais. Por iso fai dunha maneira que é moito máis transgresora, moito máis contraria a outros paradigmas e tamén ás veces máis difícil de ver, máis difícil de analizar desde este sentido, si desde o literario, mas non desde o lingüístico. E, por exemplo, remato xa con estes versos, fixadevos, outra vez volvemos a falar fronte a non falar, volvemos a dicir fronte a non dicir, pero máis val que enmudeza, pois tes condición de ingrata nese diálogo non entre o galego e a castelá non fachendosa.
pero máis val que enmudeza, pois tes condición de ingrata que predicar en deserto da miña terra ne usanza. Si fun culpable en quereros, como ningún vos amara, por ser de terra gallega e serdes vos castellana, en paz, señora, vos deixo, ca vosa soberba gracia, e voume a Galicia hermosa, onde en xuntanza me agardan o que non tendes, señora, e o que en Castilla na chara. Campiños, e volvemos á unión, lingua, terra, paisaxe, campiños de lindas rosas, fontiñas de frescas augas, sombra na beira do río, sol nas alegres montañas, caras que nacen sorrindo e que sorrindo vos aman, e que inda mesmo morrendo en sorrisiñas se bañan. Alí, señora, contento, cantando doce a la lala, baixo a figueira frondosa, embaixo da verde parra, que aquelas frescas meniñas que mel dos seus labios manan, cando en falar amoroso meigo nos din en voz maina, con todas as de Castilla, nobrísimas castellanas, olvidareivos sin pena, anque vos sos tan fidalga. Obrigada. Graciñas, imos entón agora a ceder o turno a Xosé Antonio Fernández Salgado, como vos dixen, profesor da Universidade de Vigo, tamén experto desde a súa tese de doutoramento sobre Marcial Valladares, que deu lugar á publicación dunha biografía deste autor, coetáneo, grosso modo, de Rosalía, e sobre o que volveu posteriormente en distintos traballos. Xosé Antón vai falar máis en concreto variación e usos lingüísticos en cantares gallegos. Bueno, boas tardes. Quería tamén agradecer o convite á organización a que me convidaron aquí a este congreso. E teño que recoñecer que cando me convidaron a participar nesta mesa redonda sobre os usos e ideas na lingua de Rosalía de Castro, non puiden pensar senón que se pode dicir de novo sobre o galego de Rosalía que non estea dito xa, ou cando menos que estea polo menos insinuado. Outros investigadores que me precederon no labor de caracterizar a súa lingua, o profesor Alonso Montero, Carballo Calero, Ramón Lorenzo, Xosé Luís Pensado, Mackenzie, Xove, Ruiz Ojeda, Constantino García, Monteagudo e Vilavedra, Freixeiro Mato ou María Xesús Lama, xa deixaron máis ou menos deliñados os principais trazos que caracterizan a lingua literaria de Rosalía ou rosaliana, que é unha lingua modelada a partir do galego oral falado polos paisanos e paisanas de mediados do XIX. Sendo así, a lingua literaria das súas obras, sobre todo a dos cantares gallegos, a que me vou referir e non a Follas Novas, a lingua do que se considera primeiro libro en galego do Rexurdimento non pode espellar senón un galego popular. Como algún día dixo, ou en algún momento dixo Alonso Montero, Rosalía de Castro escribe como fala. E é case certo, porque nin ela nin os escritores contemporáneos seus tampouco tiñan ou coñecían outro modelo lingüístico. Na súa periodización literaria, Carballo Calero incluiu os cantares gallegos na etapa do galego dialectal, do que ele chamaba galego dialectal, e anos máis tarde, Fernández Salgado e Monteagudo caracterizaríana como pertencente ao que eles chaman o galego popularista. E é certo, o patrón lingüístico dos cantares é un galego popular, fundamentado na lingua materna da autora, que aprendera de pequena na zona de Santiago e de Padrón, con coloquialismos, con formas familiares e tradicionais, pero tamén xa coa presenza cada vez maior de interferencias do castelán, que como variedade lingüística culta e oficial na Galicia da época xa levaba tempo erosionando, sobre todo, a estrutura lexical galega, pois o castelán actuou neste sentido como intermediario e impediu na introducción de neoloxismos e cultismos e impediu a renovación léxica do galego. Pero hai tamén na concepción do modelo da lingua dos cantares unha pegada das novas sensibilidades literarias da época. A Rosalía, que vive en Madrid a finais da década dos 50, de 1850, participa da evolución das formas poéticas do romanticismo que a literatura española está a experimentar nas voces de Ventura Pérez Aguilera, de Antonio Trueba ou de Augusto Ferrán, todos eles tamén moi vinculados á publicación do El Museo Universal, onde Murguía tamén era redactor, e participa tamén das influencias alemás de Heinz ou da balada xermánica, que se preocupaba por encontrar unha expresión lírica análoga á poesía tradicional e por ter unha crecente sensibilidade cara ao popular e ao folclórico.
Rosalía demostra nos cantares ter un profundo coñecemento da lírica popular galega de tradición oral, dos seus temas, das súas formas, dos seus recursos, e estimulada por Murguía e excusándose no libro de Trueba, vai artellar un poemario aparentemente folclórico, aínda que fondamente reivindicativo, que glosa cantares populares, o que estilísticamente tamén axudaba a xustificar naquela altura do século o uso dun dialecto regional como o galego nun libro. E, ademais, nun galego fiel á fala, porque tentaba reproducir, como aquí xa se dixo, o espírito do pobo. A elección do rexistro popular ven así mesmo xustificado por Rosalía grazas ao artificio literario polo cal a autora, como tamén xa dixo Goretti, polo cal a autora simplemente actúa como apuntadora ou como coleccionadora ou como transmisora dos cantares que lle irá entoando unha muller do pobo, a meniña gaiteira. E outra cuestión aínda máis. Libre dos moldes e regras normativas das linguas codificadas, o galego oral, daquela altura, rico en entoacións enfáticas, pronuncias populares, voces coloquiais e mesmo castelanismos, ese galego oral, sin gramática nin regras de ningunha cras, como di no prólogo, preséntase a Rosalía como unha lingua tremendamente flexible, espontánea, aberta, natural, coa que poder experimentar poéticamente, o que sen dúbida acabou traducíndose nunha das características máis salientables do galego rosaliano no plano lingüístico, como é a variación ou a alternancia de formas nos distintos niveis lingüísticos. A variatio é algo apreciado no estilo dun autor, co fin de que deleite sen repetir, e Rosalía vai aproveitar esa flexibilidade, esa naturalidade de formas que ofrece o galego popular como un recurso estilístico máis, en caso de lle querer imprimir un ritmo ao poema, de ter que cadrar a medida duns versos ou de ter que facer que rime. En ese punto, Rosalía non dubidará en someter o lingüístico ao literario, ben que iso leve a usar un castelanismo, a utilizar un vulgarismo ou a violentar mesmo a morfoloxía de algunhas palabras. Por poñer algún exemplo, a alternancia no texto ás veces entre o galego Carballo e o castelanismo Robre, pois parece vir dado polas palabras coas que rima. Robres, emprego polo menos unha das veces, emprego Robres en rima con Fontes e, en cambio, emprega Carballo porque vai en rima con Orballo. Tamén é ben coñecida a voz Certunga, con L. Velar, que inventa ela, para que lle rime con unha e con ningunha, ou crea tamén o seu do galeguismo como Noma, a partir do castelán Nombra, e seguindo o siloxismo de que se hombre é home, Nombra será Noma, para que así tamén lle rime con avergonza ou con bondadosa. E, por exemplo, non fai a contracción en con a, que habitualmente realiza baixo a forma K, para que o verso sexa octosílabo, ou, no mesmo poema, en a mesma estrofa, por efectos rítmicos e expresivos, alterna a secuencia pronominal se-che con che-se, ambas as dúas no galego popular, ambas as dúas son habituais no galego popular. Vólvense as tellas de ouro, as pedras de prata fina, en cada gran seu diamante, che se volva cada día. E mesmo tamén a escolla ás veces de formas con seseo ou sen seseo, mesmo en estrofas seguidas, pode vir motivada por razóns de estilo, ou parece vir motivada por razóns de estilo, segundo o cal a forma seseante denotaría moita máis expresividade e afectividade, parece rosa, fronte a ceceante, que sería parece repolo, é o poema dese pareces unha rosa ou pareces un repolo. Ou inventa tamén unha segunda persoa do singular de futuro de subxuntivo, do verbo querer, como quixerde, a imaxe da de plural, pero sen o S, porque así con quixerde, pois, rímalle con verde e con perde. Podríanse citar máis, pero non vou seguir nesto. Voume centrar, sobre todo, no pouso oral e popular que presentan os cantares. Porque, certamente, hai moito de galego oral e moito de galego popular ao longo das páxinas dos cantares que testemunhan a flexibilidade que xa antes dixen. Hai oralidade, en primeiro lugar, no intento de recoller, por medio de profusos apóstrofos e tamén con guións, nos numerosas elisións, contraccións e asimilacións que se producen na cadea falada entre vogais e entre consoantes. Estes fenómenos que desde a estética lingüística dos autores do Rexurdimento dicían que dotaba o galego dunha eufonía e dunha musicalidade que era moi superior á das outras linguas. Reflítese tamén en cantares dun xeito casi sistemático outro trazo do galego oral que consiste en realizar a conxunción copulativa E como semiconsoante e que Rosalía recolle con bastante constancia nun 87% dos casos.
E, por outra parte, tamén son propios do galego popular, e así o recolle ela, as abundantes asimilacións entre vogais, do tipo inteiro, do tipo direito, ou disimilacións, do tipo comprimento, do tipo sospiro, do tipo mildoso, e tamén son frecuentes outros fenómenos como de adición de vogais, como próteses, epénteses, parágoxes, aféreses, síncopas, que non me vou poñer a dicir aquí porque non é un lugar, deixareinos despois no traballo escrito, apócopes, e outros fenómenos de suma, de resta, de adición e de modificación. Nos grupos cultos, como ainda tamén sucede no galego popular actual, tende a simplificar tamén o grupo culto como coa eliminación do primeiro elemento, e faino sempre sistemáticamente nos poemas. Así é todo no prólogo e nos textos da rodapé, e Rosalía sempre tende a manter este grupo culto. Xa vemos aquí unha pequena diferencia entre algún aspecto lingüístico. Anota Rosalía tamén outro trazo fónico popular, aínda hoxe operante, que consiste en adoptar as secuencias ditongais crecentes, cultas como hiatos, e así vemos grafías como agua, legua, varios, suave, e tamén representa maioritariamente as metáteses de R, do tipo probio, do tipo persoas, e as vacilacións entre o L e o R, sexan metatizadas do tipo vulrar, ou sexan disimiladas do tipo pelegrina ou do tipo frol. E tamén é habitual no galego popular que nos grupos cultos e semicultos de PL, PR ou BLBR se neutralizase a oposición entre as dúas líquidas, entre o R e o L. Rosalía recolle maioritariamente a tendencia a favor da vibrante, o que supoñen o 95% dos casos con respecto ás de L. En as palabras rematadas en dade e dude, Rosalía tamén reflicte a alternancia que seguramente naquela altura, seguramente non, existiría naquela altura, a alternancia entre a forma plena, verdade, e a forma popular, virtude. Segundo os nosos cómputos, as formas truncadas e populares sempre nos poemas sempre son maiores que as plenas. E outra vez no prólogo, as únicas formas que emprega van ser sempre as plenas e non as contractas, como facían os poemas. Igualmente resulta un trazo popular, neste caso tamén dialectal, das terras santiaguesas e de Padrón daquel tempo, actualmente o fenómeno retirouse máis cara as zonas do occidente coruñés, as numerosas formas verbais, contractas de tipo sabés, de tipo falás, de tipo levás, balás, estas formas populares contraídas tamén son maioritarias sobre as plenas, estas formas verbais van acompañadas en 4 poemas, no 3, no 5, no 13, no 23, van acompañadas tamén de outro trazo moi caracterizador dos cantares, como é o uso do tratamento de respeto co pronome vos referido a un ti. Rosalía, nestes poemas, non fai senón testemunhar a súa vixencia, ben documentada tamén nos textos dialogados de ambiente compostelán dos primeiros decenios do século XIX, e é unha forma de tratamento que sempre de inferior cara a superior, ben sexa por idade, o caso da meniña con respecto á velliña, ben por status religioso, o caso da costureiriña ou da rapaza que lle piden a Santiña ou que lle piden a San Antonio, ou ben por clase social, como é o caso do namorado cando fala coa fidalga ou cando se dirixe á fidalga castelá. Pero, sen dúbida, un dos trazos máis visibles que contribúe a caracterizar como popular o galego dos cantares é a abundancia das palabras co sufixo en iño, máis de 450 casos, que ven sendo un exemplo de iño cada 8 versos. Foi pola expresividade e a afectividade que transmitían as palabras formadas con este sufixo o trazo lingüístico máis ponderado polos rexurdimentistas para demostrar a armonía, a suavidade e a expresividade do galego fronte aos que condenaban de bárbaro e rudo. Saco Arce, na súa gramática, alude a este fonosimbolismo, sinalando que la suavidad y blandura del sonido de la ñ y la tenuidad y pequeñez de la i hacen muy a propósito estas dos letras para expresar las ideas de cariño y ternura que, juntamente con la pequeñez, suelen ir anexas a los diminutivos. E é certo porque, nos numerosos exemplos destas formas con iño, o valor predominante xa non é o da diminución, senón que son outros moito máis expresivos, de intensificación, de conmiseración, despectivos, e sobre todo eles sobre os afectivos, que se sobrepón con respecto aos outros. Este uso profuso de diminutivo por parte de Rosalía obedece a razóns estilísticas e é moi abundante nos cantares pola temática que aborda, pero, por exemplo, xa case desaparece nos poemas intimistas de Follas Novas.
É tamén outro característico da oralidade e dos rexistros informais a variedade de entoacións. Estas reflictias Rosalía nos cantares, por exemplo, a través dos abundantes enunciados de modalidade exclamativa, ata 350, entre os que destacan polo seu acentuado sabor popular, os que indican un valor intensificativo de tipo que ricas que saben, que feira rapaza, e, sobre todo, tamén as que reflicten un desexo que é difícil de cumprir. Quen puidera correr mundo, quen froliña fora. En fin, axudan a crear este estilo familiar e coloquial dos cantares outros recursos como o dativo de solidariedade, a estrutura coordinada coa conxunción que de valor intensificador do tipo dalle que dalle, porfía que porfía, malla que malla, ou a abondosa expresiva adxetivación co sufixo eiro que destaca a calidade da base sobre a que se forman, boniteiras, cumprimenteira, falangueira, fidalgueira, garruleira, lagarteiro, larpeiro, mentireira. Pero a maiores deste pouso popular, hai tamén nos cantares gallegos certas estruturas ou usos do galego tradicional que en algún punto recordan ao cantigueiro tradicional. Son estruturas sintácticas en número minoritarias, pero que lle dan ao texto grande enxebreza, como poden ser a interpolación, que utilizan 3 casos, terra onde me eu criei, ou tamén casos de pronomes átonos antepostos ao infinitivo, 5 casos, cando menos, rexido sempre ou a maioría das veces pola preposición por me ver máis consolada, por me ver menos chorosa, o uso tamén en algún caso do futuro de subxuntivo, construcións do tipo en máis xerundio, co valor temporal de acción rematada, cando, por exemplo, comeza máis entendo o miño, é dicir, despois de ter un amiño. En fin, tamén tinguen de tradicional a lingua do texto, por exemplo, para a expresión da finalidade que utilice maioritariamente a conxunción porque máis conxuntivo, en lugar do para qué. E agora, miña rapaza, porque un pouco te divirtas, no sentido de para que un pouco te divirtas, ou, por exemplo, tamén o non uso do artigo co pronome relativo, cando este vai precedido de calquera da preposición, coxe, por exemplo, na lingua actual é mayoritario o uso do artigo, en Rosalía sempre aparece sen artigo, expresións do tipo hora en que cantan os galos, hora en que xemen os ventos, en que as meigas bailan e bailan. Por outra banda, en grandes trazos, o galego dos cantares é a variedade xeográfica das terras de Santiago e Padrón, en algúns destes trazos son aínda doadamente identificables, pois a variación dialectal non mudou tanto neste último século e medio. Aínda así, hai tamén formas que nos levan a outros dialectos próximos ao actual santiagués que se cadra naquela altura era tamén propio desta zona. Non me vou destender moito nos trazos típicos santiagués que xa se levan falado, son os que máis ou menos entendemos todos, do tipo o uso do seseo, do plural en ans, de tipo irmáns, ou as formas de tipo mañán fronte a outras do outro galego de mañá, ou as formas nasaladas gando, ponla, ponliña, tamén típicas desta área santiaguesa, ou os verbos de tipo morreche, ou perdeche, ou naceche, ou de foches. En canto ao cheísmo, polo xeral Rosalía distingue entre te e che, pero así é todo, hai algúns casos en que aparece che en lugar de te, por exemplo, cando di no verso que eu ben sei que che contenta, ou neste de contraste entre esperar e agardar, máis ai que noite che agarda, máis hai que noite che espera. Referireime sobre todo a algúns casos, porque non sei como vou de tempo, noutros casos... 5 minutos. Voume referir a aqueles casos nos que non son hoxe típicamente santiagueses, pero que seguramente na época de Rosalía ou eran santiagueses ou andaban arredor da zona santiaguesa. Son formas que actualmente xa non son destas falas santiaguesas, aínda que a isoglosa non está lonxe, polo que a mediados do 19 este trazo poida que fose propio desta zona. Refírome, por exemplo, ao uso maioritario que fai Rosalía dos adverbios en o, de tipo aló e acó, que son casi exclusivos, 43 casos fronte aos de a, que hai un de alá e outro de acá. O uso tamén maioritario de bon, con respecto a bo, hai 11 usos de bon e un de bo, hoxe actualmente a forma santiaguesa é bo. Xa me refirín antes as formas contratas de tipo sabés, falás, dirés, que hoxe son máis típicas da zona fisterrá, pela profusión con que aparecen, debían ser tamén nesta época habituais no galego iriense, ou tamén o uso que fai ás veces do verbo mirar co significado de ver galego, que utiliza polo menos cando menos 5 ou 6 veces, o verbo mirar é máis ben identificado cos falares pontevedreses. E tamén con estes falares pontevedreses son tamén os usos que fai dos perfectos, a primeira persoa do perfecto dos verbos da primeira, de tipo pasín, falín, gardín ou chegín, fronte aos hoxe habituais santiagueses de pasei, falei, gardei ou cheguei.
Ou tamén ainda habería que comentar os 3 casos dos plurais en os, de tipo expresiós, tizós, traizós, que seguramente tampouco debían soar moi extraños no Santiago da época, sobre todo na zona de entrada do camiño francés. E ao mellor máis dificultoso é de explicar o adverbio de dúbida coa terminación en ais de tipo quizais ou quizais, é mesmo o sustantivo augua, maioritario no Cantares, fronte á forma agua, que hoxe é a santiaguesa. Habría que tamén comentar algunha cuestión sobre os castelanismos, vou pasar un pouco por riba deles. Hai castelanismos léxicos, sobre todo, gramaticais hai bastantes menos. Ás veces o castelanismo obedece a razóns de rima e outras veces, pois, por exemplo, pode obedecer a razóns de variación sinonímica. Por exemplo, cando xoga co par berce e cuna, cando di xa non dorme en pobre cuna que outro berce lle fixeron. Xa para rematar, hai tamén en Rosalía certas pingas arcaizantes que viñesen de onde viñesen, o certo é que se aprecian, polo menos para un lector moderno, eses riscos arcaizantes, polo menos gráficos, como poden ser o uso da cedilla para representar o seseo, tamén algúns usos do i grego para representar algunhas serpentes, dannos así unha fasquía medievalizante. Tamén parecen antigas algunhas formas gramaticais como os plurais en azúes ou taes, o participio con sensuda, con cedilla, o insólito adxetivo meios por medios, ou demostrativo aqueste, léxicamente tamén o uso de arrescende, e mesmo tamén as formas populares do tipo espaso, despreso, presenza, embarcasón, adorazón, devosón, lisón, que serían populares, pero coa cedilla, podían ser populares na época, pero, dende logo, a fasquía é tamén arcaizante. Remato xa. Dixo Álvaro Cunqueiro que haberá que explicar sempre a aparición de cantares gallegos como un milagre. E é certo, porque o milagre da Rosalía, fai agora 150 anos, foi o de converter unha lingua eminentemente oral, coloquial, rural, nun verdadeiro idioma literario, como dixo ela no prólogo, doce, sonoro e tan a propósito como o primeiro, como para toda clase de versificación. E nada máis. Moitas grazas a relatoras e relator por altérense máis ou menos o tempo que se lle adxudicaba, e isto dá espazo para unha pequena sesión de debate, de preguntas, de intervencións, de observacións por parte do público que abrimos neste momento. Goretti quere dicir unha cousa, ten certo privilexio. Non, é rápida, é que tiña escrito isto, mas non o dixen xa na rapidez, que sabía que tamén Xosé ia tratar esta cuestión, non? Cando se fala da utilización de iño, explicáchelo moi ben, non? A diverxencia de estilos que significa e o seu uso en cantares fronte a follas, non? Mais o propio Freixeiro Mato, non? Xa demostrou, non? Que este uso significa que o uso do iño non é un trazo da lingua literaria de Rosalía, e ademais isto contribúe, a dicir, a conciencia, non? De lingua literaria que ela tiña. É un trazo da fala popular da meniña gaiteira, porque o propio prólogo de Cantares contrasta co escaso uso de iño a respecto do que é logo o poemario, non? Únicamente para que ninguén quedase non coa idea de que o iño conforma non esa lingua literaria, que non é certo e é un dato tamén importante. Graciñas pola observación. Hai dúas palabras pedidas por aquí, por favor. Graciñas. Sí, teño un comentario, mellor pode ser tamén unha pregunta para volos catro. Ali onde Rosalía fala da lingua galega para describila, para calificala, pois enténdase no prólogo de Cantares ou nos propios poemas de Cantares, faino, como vos moi ben dixestes, para instaurar a idea do galego como lingua doce, non? Xunto pois co adxetivo doce aparecen toda unha serie de adxetivos dese mesmo campo semántico, pois seña cantareiriña ou feiticeira, suave, non? Todo ese tipo de adxetivos que están pois dentro do campo semántico do sentimental. E como vos tamén apuntastes, podes entender esta estrategia, non? De difundir pois o que non deixa de ser tamén un prexuizo lingüístico
ou unha descripción motivada con unha forma de reaccionar ou de restaurar ou de rehabilitar, pois, efectivamente, unha lingua moi vituperada polos estereotipos coloniais. Pero eu penso que ao mesmo tempo, cando facía isto, penso que un dos paradoxos máis interesantes do legado rosaliano, tamén se estaba a tecer o lenzo onde se iban a inscribir, e de feito xa se estaban inscribindo, Pardo Bazán xa o estaba facendo, os propios prexuizos ou estereotipos coloniais arredor do galego do centralismo e do centralismo español, non? Que son, pois, os estereotipos que desmovilizaron a emancipación, pois, política galega con todo tipo de imaxes desmovilizadoras da lingua e da propia identidade galega como feminina, como suave, como pasiva, e todo ese tipo de ideas, non? Que estaban efectivamente en Pardo Bazán, pero que están en moitísimos dos pensadores españois xa de principios do século XX, moitísimos dos textos propios do franquismo onde se falaba de Galiza, como, por exemplo, textos do que podía ser un Vitoriano Martí, onde se volve a falar do galego como doce, efectivamente, como unha lingua lírica, sentimental, pero para desmobilizar, non? Políticamente. Entón, a min interesa moito ese paradoxo xa instaurado nas propias descripcións que facía Rosalía do galego como lingua doce. Non sei se vos leva algunha opinión. Graciñas. Para ordenar o debate, para dar tempo a máis preguntas, se vos parece, imos darlle a dúas persoas só a palabra para responder, non os 4, vale? Por que así xa hai noutras preguntas, pois falan. Entón, bueno, como que irades. Eu entendo o que queres decir, eu, sin embargo, non o vexo así. Dicir, efectivamente, podo entender ou entendo que con posterioridade, utilizando esas palabras, pois acaba construindo unha visión negativa do galego, pero na época en que Rosalía escribe teñan que contrapoñer, tiñan que buscar un adxetivo para contrapoñerlle o tosco e rudo, que era o adxetivo sistemático que se descualificaba sistemáticamente o galego, e ademais non apto, pois porque, en fin, porque era inflexible, etcétera, para escribir. Entón, no momento foi, efectivamente, o argumento necesario para reivindicar o galego, para melloralo. Que despois ese mesmo adxetivo servise para descualificalo. Sí, o que pasa que, por exemplo, no caso do Pardo Bazán, os textos que eu coñezo dela, realmente non é que ela descualifican o galego non tanto porque é suave, porque é doce, nos que eu coñezo, non sei se haberá outros, tampouco é a miña especialidade, senón simplemente porque ela considera que non se lle pode dar, é dicir, non se lle debe dar capacidade para expresión elevada. Daí a súa crítica negativa ás follas novas fronte aos cantares de quen falou ben. Entón, efectivamente, si tes razón, pero eu creo que cada cousa na súa etapa histórica, porque senón acabamos, é dicir, non creo que fose culpa dos que utilizaron ese adxetivo ou fose responsabilidade dos que utilizasen ese adxetivo que despois o utilizasen para denigrar o idioma. Bueno, ti queres engadir algo? Entón, si está satisfeita un pouco ca resposta. Vale. Pediu a palabra, eu creo que pediu Brais antes, me parece. Sí. A miña pregunta é moi sinxela, non sei se tan sinxelo respondela. A miña pregunta é: quen son os lectores da primeira edición de Cantares Gallegos? Quero dicir, falou antes Carme de que hai provincialistas que non apostan pola lingua galega. Sabemos, pois, que se cadra non toda a xente, non todo o pobo que despois asumiu a obra de Rosalía e a canta e tal, non sei se sabe ler daquela toda a xente. Entón, os lectores, quen son? Son críticos literarios? Hai lectores en Galicia ou no conxunto de España? Quen son? Carme di que quere responder ela e imos dar. Home, eu, igual por, non creo que sexa exactamente o caso, pero os lectores por ler ou por escoitar, eu creo que foi o pobo galego.
Permíteme, eu creo que non sei cantos libros se tiraron, supoño que moi poucos, supoño que os libros que correron de man en man, pero si me gustaría indicar que o tío Marcos da Portela, que non se escribiu moitos anos despois, era un xornal, é certo que tivo unha edición continuada, pero viu no tempo, chegou a ter, en palabras de Filgueira Valverde, se non me engano, ata 3.000, é dicir, a vender 3.000 exemplares. É dicir, quen era o pobo galego ben porque lía, porque podía ler, ou ben porque, do mesmo xeito que se lía o tío Marcos da Portela, porque en algún momento alguén máis letrado posuía un libro e recitaba eses poemas ao resto da xente. Claro, eu non, de todos os xeitos, non sei se alguén entre o público fixo algún tipo de estudo, pero creo que a receptividade da obra de Rosalía fora da receptividade nos propios compañeiros non está aínda analizada. Pois a Xesús que ten resposta tamén. Isto é resposta, non? Sí, para responder a isto. Bueno, sempre. Pero ainda que responda en a mesa, que son os que saben disto, a min gustaríame facer. En primeiro lugar, eu aplaudo a pregunta que acaba de facerse, porque é unha pregunta que me veñeu facendo desde sempre. En primeiro lugar, hai datos obxectivos. Cantares Gallegos publicouse en maio de 1863, non sabemos se o 17 ou non, pero bueno, día arriba, día abaixo, e ata 1972, casi 10 anos despois, non aparece a segunda edición. Lamentablemente non sabemos cantos exemplares se fixeron da primeira edición, pero temos a idea de que polas cautelas económicas de Compañel, e sobre eso hai, bueno, algunha que outra consideración, deberon de ser poucos exemplares. Eu casi poñería a man no lume de que non chegan a 1000. Polo tanto, se estamos nunha edición de 600, 700 exemplares e durante 10 anos non se reedita o libro, Galicia tiña unha poboación considerable daquela. É certo que Galicia era un país analfabeto no seu idioma, e se ben os que leían ou tiñan instrucción en castelán, con moi pouco esforzo leían en galego, os poucos non analfabetos que protagonizan Cantares Gallegos tiñan dificultades para ler en Cantares Gallegos, tiñan dificultades para entrar nunha librería, tiñan dificultades para gastar 6 reais na adquisición dun exemplar, etcétera, porque teríamos que pensar na precariedade lectora daquela, no analfabetismo daquela, e en todo caso no feito que eu recordo aínda nos inicios do franquismo, que significaba para unha persoa da aldea? Eu ir a unha librería. Por lo tanto, eu creo que Cantares Gallegos tamén aquí está mitificada Rosalía. Eso que se di que o pobo, que é o pobo? Aquí falábase das clases populares, eu que son un marxista granxiano, eu creo que Rosalía en Cantares Gallegos é a poeta das clases subalternas. Dixo Gramsci, de momento, bueno, aí está o sardo coas súas palabras. O que quero decir é que debeuse de ler moi pouco, e iso que se di que o pobo galego memorizou poemas e fragmentos dos seus poemas, eso pasou con Curros, que é un pouco despois. Pero Curros foi aprendido de memoria, mesmo por analfabetos, aprenderon o Miranda o Chao, etc. Zapateiros anticlericais, barbeiros volterianos, labregos que estiveran en América e que non crían en Deus, ou polo menos en Benedito XVI, etc. Xente deste tipo. Polo tanto, sabíanse máis poemas ou versos ou fragmentos de Curros en 1890, por exemplo, que fragmentos ou poemas de Rosalía de Castro. O que di Murguía, o gran mitificador.
O gran mitificador e ao mesmo tempo o gran axudador de Rosalía, cuidado, hai as dúas facetas. O que di Murguía de que pouco despois o pobo cantaba estrofas de poemas de Rosalía. Eso eu tamén o teño dito moitas veces, e quizáis o digo no afán tamén un pouco inevitable de mitificar esa identidade entre pobo e a poética de Rosalía, pero eu non creo, é dicir, si, sei, 10.000 persoas ou 6.000 persoas non memorizan fragmentos de poemas de Rosalía, como non os van recitar nas lareiras e logo os seus fillos repítenos xogando e chega un momento en que a beira de un cantar no que se inspirou Rosalía tamén a xente recita ou canta un fragmento en que Rosalía glosa ese cantar. Polo tanto, eu creo que ainda estamos en condicións de saber máis ou menos que número de exemplares se publicaron da primeira edición. E, en todo caso, por moitos que sexan os datos que os investigadores do futuro poidan achegar, eu creo que Rosalía foi pouco lida por unha casa letrada que era provincialista, que era galeguista, dito sin entrar agora en moitas implicacións semánticas. Eses foron a xente letrada, os lletraferits, sobre todo de signo galeguista, foron os que leron. Pero eran moi poucos. Era a media dúcia de sempre, os que agora vamos aos actos literarios e a certo tipo de manifestacións. Oxe, cuidado, somos moi poucos. E daquela eran moito máis poucos, porque que era o Liceo da Xuventude? Non chegaba a media dúcia, e desa media dúcia o galeguismo de Aurelio Aguirre calé, o galeguismo do banquete de Conxo, e logo habería que demostrar con notario que Rosalía estaba nesas tertulias. Non me gusta a palabra faladoiro porque non sei como decir tertuliano. Faladoiriano. Sí, Barreiro decía, mañán non, bueno, non me tive unha ocasión de intervir, pero Rosalía en 1854, 55, 56, entre homes en Santiago, nunha cidade clerical, ela que antes de chegar ali sinalaban a co dedo as señoritas, as burguesas, as aristocráticas e quizáis as criadas de servir. Aí vai a filla de. Por lo tanto, non creo que anduvera entre homes. Estaba así ali a súa nai para vigilala, que se isto está demostrado. Por lo tanto, bueno, a miña intervención, precisións non tivo moitas, pero eu creo que Cantares Gallegos leuse pouco. E é lástima porque se hai un libro que naceu para que o seu verdadeiro destinatario se identificara con el é Cantares Gallegos. Graciñas. Pediu a palabra, que os disculpe que xa pedirá antes, pero, bueno, por manter o fío do debate. Bueno, eu lamento moito que, bueno, esta intervención era para a outra sesión, digámoslo así, non? Porque esa señora inglesa que falou do maltrato en Cuba cara aos galegos. Bueno, primeiro teño que decir que eu iba a tocar o que xa tocou Carmen Hermida, non? Que me gustou, feliciteina, sobre Rosalía, Agasallo de sombras, de Roberto Vidal Bolaño, e convinte que todo o mundo mirea ou lea, non? Precisamente como esa señora insistiu tanto no maltrato dos galegos, pero en Cuba. Eu quixera decirlle que precisamente en Cuba foi onde primeiro se cantou o himno galego, onde tamén recoñeceuse a bandeira galega.
dun xeito moi particular, pero recoñeceuse. É unha mágoa que non este aquí Neira Vilas, porque les pondría moito millor que eu, sinceramente, isto dos emigrantes pola América. En Bos Aires, no ano 52, que foi onde comezou a miña emigración, así, só na provincia de Bos Aires habíamos 500.000 de galegos, só na provincia de Bos Aires. Agora ben, que pasa? Detrás do rebaño, no que eu era unha máis, tamén iban detrás os caciques. Os caciques, os desleigados, aqueles que nos avergoñaban dicindo que falar en galego non era falar. E a burra que acomplexou a tanta nosa xente polo mundo. Eso quero rematar xa con un cachiño de un verso de Rosalía, e que hoxe está vixente aínda que eu teño moita esperanza e moita ilusión na nosa xuventude. Eu teño 81 anos e trato coa xuventude, e se eles non nos sacan do lastre que levamos en riba, mal vexo a cousa. E Rosalía decía, eu ben vin miralo, perdoade, eu ben vin estar o moucho en riba daquel tellado. Non che teño medo, moucho, non che teño medo. E o moucho segue a estar aí, amenazándolos, coutándolos. Non temos máis que escoitar a señora, non sei como se chama, será a muller a muller do presidente do Estado español, dicindo que ella cada día se siente menos gallega, ou mejor dicho, que non se siente nada gallega. Eso non variou moito a represión. Moitas grazas. O moucho estaba nun penedo, non sei se cambiou do tellado. Vamos ali a... Pediu Anxo primeiro aquí a palabra. Moitas grazas. A mí pasoume como a Luz Fandiño, que antes non puiden intervir porque houve moito coloquio demais e non perdín o turno de palabra, pero vou aproveitar. Luz, a señora inglesa que falou antes chamase Catherine Davis, é unha das máis grandes especialistas, a máis grande tal vez que hai no mundo, sobre Rosalía de Castro. É unha fartura tela aquí, era para que o souberas. E todo o que explicou ela creo que non tiña nada que ver co protagonismo que realmente tivo Cuba na historia da nosa academia, da nosa bandeira, a mí tócame moderar. Eu pediríamos que nós non somos responsables de que Catherine Davis non tivese coloquio, pero non podemos responder por ela. Pediríamos, por favor, que vos cinguira dese tema do que realmente podemos falar e para o que convidamos a estes expertos que tiveron a amabilidade de tratar o asunto. Perdón por irme lonxe de onde debía. En todo caso, quería decir que na intervención, teño preguntas para os tres, felicito vos aos tres. Na de Hermida, quería dicirche que botei en falta que cando falas do proceso de galeguizar, falaches de Pintos, pero o modelo eu creo que está en Sarmiento xa. Todo ese proceso creo que non nace co provincialismo, eu creo que nace en Sarmiento.
defensa da lingua, a defensa do uso da lingua, do ensino da lingua. Creo que botei en falta iso na túa tal. Pero, bueno, parabéns aos tres, non? Aprendín moito. Con respecto, se me permite, neste caso, señor moderador, ao que non poiden decir no de antes, pero creo que é pertinente, porque volve a falar de Cuba, e volve a falar de Curros, e de Rosalía, e de Martí. A respecto da divulgación de cantares gallegos e do impacto, eu son contrario á opinión manifestada polo profesor Alonso Montero, que teño un enorme respeto. Eu creo que foi unha obra dun impacto extraordinario no seu tempo. Vendéronse, eso sabémoslo, porque foi por suscripción, uns 400 exemplares, non máis, pero son moitos, e foi a única obra reeditada da autora. E o seu impacto foi tal que provocou a primeira carta privada en galego, como ben sabe o profesor, carta editada por Victoria Álvarez Ruiz de Ojeda. E se é certo ou non é certo que os seus cantares se falaban, se aprendían, que é o que di todo o mundo, o que sabemos é que tivo unhas reseñas extraordinarias no seu tempo, aquí en Madrid. Aquí en Madrid. É que foi un libro que ela mesma o di, non sei cantos anos despois, 17 anos. Eu ergui unha bandeira, non vou desertar dela. O sea, que todo o mundo sabe que Cantares Gallegos foi unha auténtica bandeira e que o seu impacto, ás veces o impacto dun libro tampouco ten que ver exactamente polo número de vendas que ten o libro. E tanto é o impacto dese que este ano celebramos 150 anos da súa publicación. O sea, que algún impacto, polo menos histórico, desde logo, sabemos que ten. E volvendo a iso, a de que ela ergueu unha bandeira con Cantares Gallegos da que non pode arriar. Ese é o que cita, creo, señor profesor Alonso Montero, que ese é o que cita Martí de Rosalía, máis ou menos, non? Pois quería, a propósito de Curros e Martí e Rosalía, lembrar tamén un aspecto que podíamoslo xuntar, non? José Martí ten un poema que se chama Yugo e Estrella, nun dos seus libros máis emblemáticos. Un poema no que súa nai lle ofrece el yugo, que son os reis católicos, e que é España, por un lado, e por outro a estrella, que é a independencia, a liberdade de Cuba. E él acaba dicindo no texto, dame, oh mi madre, el yugo, para que puesto en él el pie, luzca en mi frente la estrella que ilumina y mata. E él, como ben dixo o profesor, morreu en combate porque era un poeta independentista cubano. Curros Enríquez, esa figura central tamén das nosas letras, xuntou aos dous, a Martí e a Rosalía, cando a Rosalía lle puxo na frente a mesma estrela que así mesmo se puxo Martí naquel célebre poema de do mar pola orela, mireina pasar, na frente unha estrela, lo vi con cantar. Había unha outra palabra pedida, sí. Non sei se Carme quere... Sí, podo contestar, pero moi rapidamente. Moi conscientemente. Non citei a Sarmiento porque eu considero que na época na que Pintos escribe a obra e as opinións de Sarmiento prácticamente eran descoñecidas no seu momento. Só a finais desa década dos 50, algúns pontevedreses que están estudando en Madrid, en concreto os dous irmáns Rodríguez Seoane, vanse a chegar á biblioteca dos duques, é dicir, a biblioteca privada dos duques de Medinaceli para copiar algúns trazos, algúns textos de Sarmiento. O propio Pintos, con posterioridade, tamén algo fai ao respecto, pero na obra de Pintos influencia, a referencia sí, pero influencia propiamente dita de Sarmiento, eu creo, na primeira edición, polo menos, non está. Hai coincidencia, pero non hai directamente influencia na teoría. Carmen, tú falaches de que nesa época, os anos 40, 50, empezaba a descubrirse ou falarse dos xoglares galegos na Idade Media. A pregunta é, Rosalía ten acceso á poesía dos xoglares galegos? Non. A ver, non se nos estamos a referir aos trovadores da etapa considerada galego-portuguesa.
Malamente, polo menos polo que hai aquí en Galicia, en todo caso, malamente tivo acceso a algunhas cantigas de Santa María que si foran publicadas a finais da década dos 50 en xornais, en concreto creo que de Pontevedra, creo que non sei se no Miño ou no Miño, creo que fora que se publicaran algunhas cantigas de Santa María, pero o descubrimento, a difusión da lírica galego-portuguesa non se fará ata a década, eu creo que a década dos 70 dese ano, e de feito deste século, e de feito é cando se produce, se edita o primeiro cancioneiro que é, se non me engano, da Vaticana. O que si teñen coñecemento, na época, na década dos 50, si se coñecen algunhas das poesías que aparecen no cancioneiro de Baena, no que se chama a lírica galega galego-castelá, é dicir, onde aparecen, pois eso, escritores como Macías, ou Juan Rodrigo del Padrón, había un Villasandino, non? A edición do cancioneiro de Baena, o Marqués de Pidal, que é da década dos 50, que iso seguro que... 52, me parece. Sí, o cancioneiro de Baena editou no Marqués de Pidal no 52, e iso seguro que era coñecido por eles. Pero claro, aí hai moi pouco galego, claro. Sí, pero en todo caso era o coñecido, a máis de feito nese texto que eu poñía aí a diapositiva, que era o apunte para a historia da literatura gallega, aí aparecen os títulos ou os primeiros versos de algunha desas obras. Mira, polo menos en 1861, nos primeiros números da Galicia Revista Universal deste reino, é dicir, moi pouquiño antes de que se publique Cantares, durante os 10 primeiros números publicanse documentos as cantigas de Santa María, que titúlase, creo que, Las cantigas del rei sabio, e algúns poemas de Macías. Eses, polo menos, no 61, na Galicia Revista Universal. Por outra parte, se me permitides, moitas veces esquece o dato de que finais dos 50 crease en Madrid a Escola Superior Diplomática, da que se estudaba obrigatoriamente galego, era unha materia, o galego medieval, e da que foron alumnos das primeiras promocións López Ferreiro en Murguía. O sea que había un coñecemento, incluso, digamos, medio técnico, do galego medieval. O sea que iso que se descoñecía, non era tanto descoñecemento como... No, pero en todo caso... Vamos a ver, o que eu me refiro que... non o digo por ti, digo, bueno... Sí, é dicir, é o que se descoñece nese momento, porque non é que se descoñecera en Galicia, é que non se descoñece en xeral, non estaba publicado, é a lírica galego, a lírica trovadoresca. De feito, eu creo que o primeiro exemplar da lírica trovadoresca chegou, que se garda aquí en Galicia, é a edición que tiña Besteiro Torres, da edición que se fixo no ano 73 e que el deixou na Biblioteca da Universidade de Santiago de Compostela. É o cancioneiro da Vaticana, pero o cancioneiro da Axuda editouse nos 50 e coñecíase a través de Barhagen, que se carteou o cancioneiriño con Turnes e con outra xente. É o cancioneiro da Axuda, primeiro. Pero, en fin, en todo caso, sí que había un coñecemento, polo menos, de algúns textos, e a noticia que recolle Sarmiento, evidentemente, que dá o Marqués de Santillana sobre isto. Pero... Tamén esta pregunta está moi ben feita. Si, como parece, todos estamos de acordo en que Cantares Gallegos, que é fundamentalmente quen nos convoca aquí hoxe, quizáis noutras sesións, o mes que ven e dentro de 2, se Cantares Gallegos é o libro fundacional ou o libro auroral e, polo tanto, é o verdadeiro inicio da literatura galega moderna. De feito, no momento en que no ano 63 se publica Cantares Gallegos, aí non se produce o rexurdimento da literatura galega. É na conciencia deles un xurdimento, porque non teñen baixo os pés, como tiñan os cataláns, o sustrato medieval, porque é certo que sí, que se publicaron algunhas cantigas de Santa María no ano 61 ou no ano 62. É certo que aquel brasileiro alemán Farnasen publicara tamén algunhas cantigas, pero que probablemente nin coñecía Murguía, porque a todo isto Murguía está á beira de Rosalía, e non lle mira,
ti estás te inspirando na fala oral e na única literatura que hai en Galicia, que son os cantos populares. Pero, de feito, no 13 e no 14 había isto. Nin Murguía, yo podía decir. Quizáis Murguía tiña algunhas noticias moi fragmentarias do que moi pronto ia ser un esclarecemento a publicación dos tres grandes cancioneiros. Había unhas cantas cantigas e os poetas eses do 14-15, Juan Rodríguez del Padrón xa non escribe en galego, e Macías sí, e máis nada. Rosalía escribe coa conciencia de que ela está poñendo os alicerces dunha literatura, que antes dela non hai nada. Moitas grazas, temos que rematar por imperativos do horario. Eu quedaime cunha observación sobre o público e a comparación o contexto entre a acollida, o acollimento que tivo, a recepción que tivo a Gaita Galega, que foi un clarísimo fracaso non só editorial, comparado co relativo éxito, digo, se comparamos coa Gaita Galega, de Cantares, que eu creo que di moito tamén sobre a receptividade de determinadas estéticas e determinados modelos de lingua neses momentos, pero non temos tempo, agradezovos moito a vosa presenza, as relatoras e relatoros o seu traballo, creo que as mandamaises desta historia, que son Rosario Álvarez polo Consello e María do Cebreiro como coordinadora da xornada, queren despedirnos, así que lle cedemos. Nada. Pero moitas gracias por todo. Ben, por favor, aínda non rematamos a xornada de hoxe, non queda moito tempo que pasará aquí, pero non quixéramos rematar a xornada sen que a persoa que coordinou a xornada de hoxe de maneira máis directa faga o relato desta xornada. Vai ser un microrelato, eu penso que para a tranquilidade dos e das asistentes. Simplemente é expresar a gratitude pola vosa participación activa, que penso que convertiu este espazo nun liceo da mocidade. Non sabemos exactamente se Rosalía andaba ou non por ali, pero isto foi un liceo da mocidade no sentido en que se falou da importancia que tiñan no 19 os ateneos e os liceos para convocar a ciencia nova, para convocar ideas novidosas. Entón, nese sentido, eu penso que sí que nos constituímos como un liceo da mocidade, experimentador, curioso, no que se xerou novo coñecemento sobre Rosalía, no que se falou de manifestos literarios que se convirten en contratos prematrimoniais, no que se falou das tensións entre o público e o privado e a dificultade para establecer este tipo de diferenzas na escritura e na produción intelectual das mulleres, da diferenza entre desmitificar e remitificar, do progreso, pero tamén da crítica ao progreso, do cuestionamento dunha razón positiva e dun coñecemento que non teña en conta o emocional. Falouse de Rosalía tamén no contexto intelectual do abolicionismo e da emigración a América e, por suposto, como vimos tamén, das ideas lingüísticas na súa obra. Tratouse en suma, penso, de como Rosalía non foi únicamente unha muller que foi permeable a ideas, a contextos e a procesos de cambio histórico e cultural, senón que foi tamén xeradora de ideas, de valores e, polo tanto, tamén de procesos de cambio histórico e cultural. Simplemente agradezovos moito a vosa presenza aquí en nome de todo o comité organizador e espero vervos nas seguintes xornadas rosalianas.